Que tal, como están? Benvidos a un novo preguntoiro. Rematamos a semana de conversas con nosos representantes políticos, coa representante do Goberno, coa tenente de alcalde, María Rozas. María, benvida, moi boas. Moi boas. Ademais, María hoxe ten moito que falar con nós, porque aparte de ser a tenente de alcalde e a concelleira de Economía e Facenda, esta semana foi protagonista pola presentación dese documento, dese borrador dos orzamentos do 2018, dos que xa viñemos falando un pouco durante estes últimos meses, pero agora sí xa están esas ideas, esas propostas plasmadas sobre o papel. Antes de comezar a profundizar un pouco máis sobre eses orzamentos, a situación agora que se presentou este borrador, cal é? Porque falta aínda a convocatoria dese pleno e que finalmente se vote e poidan sair adiante. En que punto estamos agora? Cando poderíamos telos aprobados, calculan? Pois poderíamos ter aprobados nas próximas semanas, non? Agora mesmo o que queda pendente é o documento final de fiscalización, de revisión de que cumple pois a normativa xurídica e económica que fai a intervención municipal do Concello. En canto se teña ese documento final técnico de fiscalización o documento do orzamento, pois se convocaría primeiro unha comisión de Facenda e, por último, un pleno, non? Ademais, no Concello de Santiago, cunha modificación normativa que fixemos no 2016, a petición da oposición, pois a oposición ten máis tempo que en gobernos anteriores para revisar a documentación, non? Ampliouse a unha semana o prazo para presentar a documentación completa que les podan revisar toda a documentación con un tempo maior do que tiñan en gobernos anteriores. Bueno, digo porque finalmente xa o temos falado, é moi importante que canto antes se comecen a executar, canto antes entren en vigor, mellor, non? Porque recordamos que está sendo a oposición moi crítica coa execución destes actuais orzamentos do 2017, así que se un ten máis tempo para executar, supoñemos que as cousas poden ir mellor, non? Estarán desexando que entren xa... Sí, é evidente que cando antes teñamos orzamentos, pois antes se comezan a executar e a iniciar as accións que van contempladas neses orzamentos, non? No primeiro ano aprobamos o orzamento en marzo, ano pasado foi en febreiro, canto antes comece, e nós fixemos os deberes para que así sexa, pois antes se executa, non? Antes comezan a facerse as accións que están no orzamento. Si que é certo que o Concello de Santiago pois, ten un historial, un histórico bastante triste nas datas nas que se aproban os orzamentos, non? Temos que recordar que no Partido Popular, no goberno do Partido Popular, con unha maioría absoluta, os orzamentos se teñan aprobado en outubro, non en outubro do ano anterior, senón en outubro do ano dos orzamentos, non? Ese é o histórico do Concello de Santiago. Eu creo que nós estamos agora mesmo nunhas alturas onde a aprobación do orzamento entraría nun prazo que sería pois bo prazo non para realizar esas actividades, esas propostas e investimentos no 2018. Pois imos, antes de entrar nas valoracións que fixeron por parte da oposición dese documento, imos centralo un pouco, que vostede nos explique cales son as liñas básicas destes orzamentos. Son 110 millóns de euros, dicía vostede que son os mellores, os máis elevados dende o ano 2009, que son un pouco continuistas das súas ideas en anos anteriores, centrado en varios bloques, por exemplo, o mantemento, en políticas sociais. Como os definiría vostede de cara á cidadanía? Pois son os orzamentos expansivos, como decías antes, que chegan ata 110 millóns, expansivos, son uns orzamentos tamén que poñen os gastos, os incrementos nas políticas enfocadas ás persoas, políticas sociais, políticas de emprego, políticas culturais. En ese sentido son continuistas cas liñas iniciadas nos orzamentos de anos anteriores, e son tamén uns orzamentos que apostan pois nos investimentos no rural e nos barrios, non? Con ese principio, ese posicionamento que sempre deixamos claro por parte do goberno de que durante moitos anos pois, o rural e os barrios de Santiago non tiveron investimentos, estiveron abandonados nas propostas orzamentarias e que é necesario realizar ese reequilibrio territorial para todo o Concello de Santiago, non? Pregunto se está vostede satisfeita finalmente co resultado, porque sí que son meses de ir axustando moitas cuestións, de negociar coa oposición, e finalmente cando un xa ve esas propostas plasmadas nese documento, non sei se está satisfeita, supoño que un sempre quere facer máis, pero...
Pois eu que son unha persoa bastante detallista, e as persoas detallistas temos o problema de que nunca nada está a gusto, non? Sempre queres algo máis. Teño que recoñecer que nestes orzamentos sí que me parecen uns orzamentos moi bons. Estou moi satisfeita co traballo realizado e teño que, de feito, aproveitando que estou aquí, por se algún dos funcionarios ou traballadores do Concello ve o programa, teño que agradecer tamén o traballo realizado polos técnicos, porque, como dixestes, é un traballo de meses, non? Comezamos co borrador do orzamento no verán, aí é cando se fixeron os primeiros inicios, os primeiros traballos, comezamos ca negociación, cas conversas coa oposición a principios de outubro e estamos en decembro, non? Entonces hai un traballo inmenso a hora de elaborar un orzamento que, de feito, bueno, é o documento, un dos expedientes máis complexos dos que se suele realizar durante o ano nunha administración municipal, non? Estou satisfeita porque, aparte de que son uns orzamentos, como decíamos antes, expansivos, moi elevados, son 110 millóns de euros, o orzamento máis elevado desde o ano 2009. O ano 2009 xa era unha excepción no Concello de Santiago porque había pois ese financiamento que viña dos plans E do goberno de Zapatero, 110 millóns de euros, no que hai un incremento en case todas as áreas do Concello, especialmente naquelas que para nós son máis sensibles, políticas sociais, políticas de emprego, políticas culturais, pero tamén nas todas as áreas, en todas as concellerías en xeral, a excepción do que gasta o Concello en pagar débeda a entidades bancarias, non? Aí fixose un esforzo nos últimos anos, estamos nunha mellor situación económica, temos menos débeda coas entidades bancarias, entonces descende eso no orzamento que nos permite pois poder destinar os ingresos, os recursos do Concello para os veciños de Santiago, non? Temos un Concello menos endebedado. 110 millóns de euros, que por comparar non co 2009, pero si con anos pois máis recientes, no 2012, 2013, anos do Partido Popular, o orzamento do Concello de Santiago eran 92, 95 millóns de euros, non? Hai unha diferencia importante, é un reflexo do traballo que se fixo durante estes 2 anos por parte do Goberno en captación de fondos alleos de outras administracións, captación de diferentes convocatorias da Unión Europea, son varias, a EDUSI 10 millóns de euros, políticas de emprego no programa de mocidade para emprego 1,5 millón de euros, bueno, o Smartiago, que é un proxecto de innovación de aplicar pois a unha cidade máis intelixente, tamén foron case 5 millóns de euros, eso vese reflexado nestas contas, o que nos permite ter un orzamento pois a altura tamén da capital de Galicia, que as necesidades non son poucas, non? Sen embargo, ás veces logo un conta con fondos ou conta con certas cantidades que depois ou non chegan a tempo ou finalmente non se poden executar, e de aí ven tamén un pouco o foco de atención da oposición. Son moi críticos con ese feito de que sobre o papel se poden plasmar moitas cousas, pero logo critican que vostedes non son vos xestores, non acaban executando esas propostas que están recollidas. Cales son as expectativas de cara a estes orzamentos e o seu cumprimento? Se me permite, Silvia, que a oposición non se saquen de criticar o orzamento é unha proba do bo documento do orzamento que hai, porque de momento non escoitei ninguna crítica ao propio orzamento, senón críticas ao que poda acontecer durante o 2018 na súa execución. Eso significa que o orzamento que se está plantexando é un bo orzamento porque está recollendo pois moitas demandas veciñais, que son demandas de anos, xa non só de que está Compostela Aberta no goberno, senón demandas que se realizaron os diferentes alcaldes do Partido Popular e demandas incluso que viñan do goberno anterior bipartito, Partido Socialista e Bloque Nacionalista Galego, non? Moitas veces diferentes asociacións de veciños, esta anécdota xa contamos pois en varias ocasións, cando nos reunimos con eles, nos traían os dosieres de que demandas tiñan, eses dosieres tiñan data de fai 10 anos, non? Pois neste orzamento vese recollida moitísimas das súas demandas, aparte de que poñemos o foco onde para nós ten que estar, non? Políticas sociais, políticas de emprego e políticas culturais. Non hai críticas aos orzamentos. A execución do Concello de Santiago global non é unha execución mala nos últimos anos. Estamos en torno a un 80% na execución do ano 2016. Houve algún ano que foi un 60%.
non con Compostela Aberta, senón con gobernos anteriores, a execución global. Onde si hai un problema, e o recoñecimos en diferentes exposicións públicas, hai un problema na execución dos investimentos, na execución das obras, non? Por varios motivos. Primeiro, porque moitas veces, o que comentabas ti, veñen financiados con fondos de outras administracións, que ao final chegan tarde, con retraso, e todo fai que se retrase a xestión das obras, non? Despois está a burocracia que ás veces non é todo rápido que nos gustaría no Concello de Santiago en todas as administracións públicas, calquera que traballe nunha administración sabio, non? Despois está ese problema estrutural que ten o Concello, pero nun tema puntual que son os investimentos e que é moi puntual, non? Porque ás veces parece, a mí me teñen parado pola rúa, creo que isto xa o comentei aquí nunha entrevista anterior, non? Teñeme parado pola rúa e teñeme preguntado, pero só executades esta porcentaxe, un 20 e tanto por cento de orzamento do Concello? Non. O orzamento do Concello execútase un 80%. En algunhas áreas, a miña, por exemplo, ou en outras, pero en servizos básicos, en limpeza, en lixo, en mantemento, que moitas veces preguntan eso, que a necesidade que hai de mantemento, como só executades un 20%? A partida de mantemento no ano 2016 tivo unha execución dun 92%. É dicir, sí que é certo que a partida de obras, no que suele ser habitual, pois durante toda a vida do Concello, a vida polo menos democrática do Concello, ten unha execución dun 20 algo por cento, non? Pasou no 2016, pasou no 2015, pasou no goberno do Partido Popular, que de feito tivo a execución máis baixa que se coñeza, e pasaba na época tamén do PSOE, Bloque Nacionalista Galego, cando gobernaba Bugallo, que conseguiu pois o importe máis elevado, a execución máis elevada, que chegou ao 32% nun ano, non? Está claro que hai un problema estrutural. Non apoiar uns orzamentos, por eso a min pareceme buscar excusas para non apoiar algo que non queres apoiar por outros motivos. Pois deses apoios imos falar, porque unha vez presentado ese documento non faltaron, por suposto, as reaccións da oposición. O PP non comentou moito porque é certo, xo falamos moitas veces, que esas negociacións non tiveron moito que ver co Partido Popular, senón que vostedes mantiveron conversas con PSOE e BNG. De feito, vostede presentaba este documento, este borrador de orzamentos, dicindo que era un documento coral que intentaba incluir as ideas que propuxeron tanto PSOE como BNG. Imos comezar polo BNG porque Rubén Cela aquí no preguntoiro o pasado martes, xusto o día que vostede presentaba ante a prensa ese documento, era moi rotundo. El falaba que claramente non vai votar a favor. Neste caso, porque non cree que, de alguna maneira, por explicarlo así, non cree que vostedes merezan ese apoio tan rotundo porque se sente un pouco decepcionado cos orzamentos actuais do 2017, polos que sí apostou o BNG con vostedes, e a raíz desa decepción non cree que deberan de apoiar tan claramente eses orzamentos, aínda que tampouco parece ser que os vayan entorpecer, co cal pois contaríamos con abstención no pleno. Como recibe vostede esa reacción por parte do voceiro do BNG? A ver, é moi inusual en política municipal, en gobernos en minoría, que a oposición vote a favor duns orzamentos, non? Ten que haber un entendemento pois moi importante. O Bloque Nacionalista Galego votou a favor o ano pasado, sí que é certo que unha moi boa parte das súas demandas se incorporaban no orzamento do ano anterior, eso serviu ao Bloque para apoiar eses orzamentos de forma favorable, non? Votando a favor. Eu creo que o importante é que Santiago teña orzamentos. E aí o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego creo que están reflexando unha actitude, un posicionamento responsable, non? De facilitar que Santiago teña orzamentos. Hai puntos de encontro neses orzamentos. De feito, hai propostas que nestas 2 meses de conversas coa oposición están reflexadas nos orzamentos, porque ao final hai moitas liñas común entre os programas que pode ter Compostela Aberta e o que pode ter o Partido Socialista ou o Bloque Nacionalista Galego. Eses puntos de encontro son pois o que darán, eu creo, que a oposición ou que unha parte da oposición, os grupos de esquerdas, os grupos progresistas, faciliten esa aprobación do orzamento, non? Por parte do PSOE, Paco Reyes mostrouse un pouco máis contento, digamos, con eses orzamentos, pero pouco menos que veu a dicir que eran vos grazas ao Partido Socialista e ás súas aportacións. Bueno,
A mí non me importa quen se quera colgar os méritos, non me importa se o Partido Socialista quere pois colgarse unha medalla, o importante non é eso, o importante é que Santiago teña orzamentos e que os veciños teñan esas propostas e que teñan pois a posibilidade de ter feitas esas demandas que levan sendo demandas desde fai moito tempo, tamén desde que gobernaba o Partido Socialista, e que teñan pois a posibilidade de desfrutar deses liñas e deses incrementos en políticas sociais, en políticas de emprego e de cultura. Non, os méritos son o de menos, estamos aquí para servir a veciñanza, non? O que sí que é certo que durante 2 meses tivemos reunións semanais, ás veces máis dunha reunión semanal co Partido Socialista e co Bloque Nacionalista Galego, onde pois mostramos as nosas propostas, les tamén chegamos a puntos de acordo porque temos pois liñas común, non? Eu creo tamén que a nosa obriga moral, pero a nosa de responsabilidade como cargo público de demostrar a veciñanza de Santiago que somos capaces de chegar a acordos, non? A veciñanza de Santiago nas eleccións municipais do 2015 votou maioritariamente á esquerda, votou a Compostela Aberta, ao Bloque Nacionalista Galego e ao Partido Socialista. Somos sumando os nosos concelleiros, pois o máis representativo, o maior número representativo da corporación municipal. Eu creo que na nosa responsabilidade como concelleiros está a ser capaz de chegar a acordos, non? Por exemplo, o Goberno do Estado con Rajoy non é capaz de chegar a acordos. Eu creo que nós estamos dando un exemplo bastante mellor. Bueno, pois claramente PSOE e BNG, ainda que iso con certas reticencias, si parece ser que van a non mostrar ese apoio tan rotundo que sería un voto a favor, pero si deixar que haxa orzamentos, non? Con iso chega, polo tanto. Con iso chega, así que o importante é eso, non? Que se facilite a aprobación orzamentaria, que Santiago conte con orzamentos canto antes para poder pois, iniciar esas obras, non? Eses proxectos, que hai proxectos moi interesantes. Como queda a súa relación, a relación de Compostela Aberta co PP neste caso? Porque, como dicimos, como xa sucedeu noutras negociacións de orzamentos, non houbo negociación directamente, non? Mira, o Partido Popular, o primeiro ano que negociamos orzamentos, no ano 2016, só se presentou a primeira reunión. Na segunda reunión descartouse eles mesmos de que non querían seguir continuando nunha negociación de orzamentos. Nos inicialmente o incluímos na negociación, pero eles descartáronse de que non querían continuar porque non compartían ese borrador. Eu podo entender que o Partido Popular non comparta o borrador que presentamos dentro do Goberno de Compostela Aberta, porque os nosos principios e as nosas propostas de cidades son totalmente alternativas, non? Só como exemplo o que destinaban nos orzamentos dos 4 anos do Partido Popular a políticas sociais e o que destinamos agora, non? No ano 2012 destinábase no orzamento do 2012 a políticas sociais, é dicir, ao gasto social por habitante, 42 euros por habitante de Santiago. No orzamento do 2018 estamos destinando 108 euros. Bueno, as nosas prioridades son diferentes. Entonces eu podo entender que o Partido Popular non comparta o noso orzamento, non? Pero que sí que é certo que eles mesmos se excluíron dunha negociación orzamentaria, eles mesmos se excluíron de ter a posibilidade de presentar pois demandas do seu electorado e que dentro do goberno se introduciran esas demandas no orzamento, non? No orzamento do 2016 deixaron a negociación na segunda reunión, no 2017, cando se lle preguntou que propostas podían ter para que o goberno analizara a súa introducción no orzamento, dixeronnos que revisáramos o seu programa electoral. Eu non sei, Silvia, se tivestes a oportunidade de ver o programa electoral municipal do Partido Popular en Santiago no ano 2015, recomendo ya que nos estea escoitando que o revise, porque aí non hai ningunha proposta concreta. En este ano presentámoslle o borrador e, bueno, pois eles mesmos públicamente dixeron que non iban a facer achegas, non? Entonces, pois cada quen terán que dar contas no seu electorado e das cuestións que se fan, non? Por parte de Compostela Aberta, creo que levamos un proceso xa nos últimos anos, pero este ano tamén importante de diálogo, non? Levamos 3 meses case de diálogo e, bueno, eso ao final ten o seu reflexo tamén nos acordos e nas políticas orzamentarias.
Ben, pois non temos tempo para máis, analizados quedan máis ou menos os orzamentos, iremos vendo que vai pasando, como vai evolucionando o proceso, seguro que volveremos a falar máis deste asunto. María, moitísimas grazas por acompañarnos un día máis aquí. A vos por convidarme. E nos volveremos na semana que ven, como sempre, con máis entrevistas no Preguntoiro. Graciñas a vostedes tamén por acompañarnos.